Boiro en marcha contra o cancro. Baixo este lema, centos de veciños sumaránse á andaina que promove a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en colaboración co Concello de Boiro. Ademais de recadar fondos para a investigación, os participantes terán ocasión de percorrer un fermoso itinerario que discorre pola costa de Barraña e o paseo do río Coroño. Trátase dun percorrido circular duns 5 kilómetros que vai percorrer o paseo marítimo de Barraña e tamén o estuario do río Coroño para volver de novo aquí á Praza de Galicia. É un circuito pois, bueno, dentro dunha dificultad moi baixa, é dicir, adaptada a todos os públicos e a todas as idades, que é unha andaina que non é moi dura, estamos falando de 5 kilómetros en terreno prácticamente moi llano. O prezo da inscrición é de 8 euros para adultos e 5 para menores de 12 anos. Ademais de na oficina de turismo, os interesados poden anotarse na farmacia Ortopedia Ana Torrente, na Galería Sargadelos ou en Modas Nati. Tamén poden formalizar inscrición todos os martes e sábados nun stand emprazado na Rúa Peonil. Eu invito a todo Boiro que se apunte. Sábados e martes vamos a estarnos na calle peatonal con mesas para anotar a xente. No precio que dixo o señor alcalde vai incluída a camiseta. Entonces, nada, esperamos que Boiro acuda, eu xa quero como o ano pasado, fomos 1500 personas, para nós foi un éxito importante. Dende a organización agardan este ano superar este número.